non se iba para a casa sen pasar pola Pontorella. Da praciña para o casal, ou do casal para a praciña. Porque se a noite de San Xoán pasas pola Pontorella, os dolores de riñóns quedache salvado por todo o ano. Non che doi nada. Bueno, iso é o que me dixeron. E despois pasaba a Pontorella. Eu recordo que dicían que había que pasala 7 veces sin falar. Eu, como era faladora, non me aguantaba, e falaba, e había anos que tinha que pasar 20 veces, e non pasaba as 20 veces sin falar, que falaba igual. E sí, é bueno, a espalda a verdade ainda non me doi hoxe.